Seguimos neste Vigo Debate especial 8 de marzo e a raíz de último que comentaba Águeda, eu tiña aquí un titular dunha nova que dicía o 30% das alumnas da Universidade de Vigo recibe fotos sexuais por redes sociais según un estudo. Máis do 50% das alumnas encuestadas recoñeceron sufrir algún tipo de acoso en Instagram. Como tamén dicías ti, Priscila, que estás no ámbito educativo, isto é universidade, pero en secundaria seguramente pasa. Ti, cando falas nas charlas, tamén tratas estes temas. Que te atopas? É que para mí é fundamental tratar estes temas porque efectivamente nos atopamos con que as alumnas teñen supernormalizado recibir determinados comentarios non solamente a través das redes sociais, ao final as redes sociais son o reflexo do que xa pasa na realidade das aulas. Entón, que sei, listas de clase onde se puntúa as rapazas, onde se as numera, eu que sei, comentarios permanentes sobre o seu físico, sobre que as puntúan, que as ponen como en rankings, e isto existe nos nosos institutos, e o teñen supernormalizado, tanto as rapazas como os rapaces. Entón, isto hai que traballarlo nas aulas. É urxente que falemos disto, que falemos, como dicía Águeda, da cultura da violación, da pornografía, da prostitución, e de como temos normalizado, pois iso, que son relaciones sexuales, estas relacións son de non hai desexo mutuo, o que significa que para mí non son relacións sexuais, para mí é violencia. Se ti estás recibindo prazer e a outra persoa se quere marchar dai ou non ten desexo, pois entón, iso para mí non son relacións sexuais, para mí son relacións de violencia. Entón, se non aprendemos dende que somos adolescentes, se antes de estar a soas cunha persoa xa temos na nosa cabeza toda a idea da pornografía, que o insistir, insistir, insistir ata chegar a unha relación sexual, nos casos da pornografía máis, non sei como dicir, máis soft, máis tranquilo, porque de aí xa vamos á violencia explícita. Isto é como unha escaleira onde te vas subindo escalóns, e iso, pois no primeiro escalón está xa normalizar as relacións onde ti tens que insistir para chegar a unha relación sexual, onde ti tens que manipular a outra persoa para acceder a maior relación sexual. E a partir de aí, a violencia vai subindo, ata chegar directamente á violencia física. Entón, se ti estás acostumado a ver esas imaxes, como sabemos que as nosas criaturas, temos que os primeiros accesos son os 8 anos. Se va a comentar, sí. E a partir dos 16 anos, o 90% dos nosos rapaces xa miraron pornografía. Entón, antes de ter a súa primeira relación sexual, antes de estar espido diante dunha rapaza, eles xa se excitaron con violencia explícita cara a outras rapazas. Ostras, se non estamos preocupadas por isto, por que temos que estar preocupadas? A mí isto, pues, me parece que é algo sobre o que temos que falar. Pero xa, estamos chegando tarde. Águeda, dese estudo da Universidade de Vigo, que máis se pode extraer, aparte do titular informativo? Sí, porque, bueno, eu creo que a mostra foi a mellor, requeriría máis para ser extrapolable así, pero, bueno, é un indicador que se reforza con outras investigacións similares. Para min pareceme interesantísimo todo o tema das violencias machistas dixitais, porque eu non creo que só reproduzcan o que ocurre na sociedade offline, sino que se incrementan, porque o propio estrutura, no, das grandes corporacións, as Big Tech, ás veces alientan ou non sancionan ou non regulan, poderíamos decir, a misoxinia que campa, no, as súas anchas. Entón, hai un relato, bueno, a min cántame unha filósofa, Remedios Zafra, non? Ela fala de que ata os anos 90 o internet parecía un lugar, un espazo libre, igualitario, onde todo o mundo participaba coas mesmas condicións, independentemente dos cartos que tiveras no bolsillo ou do teu, por exemplo, da tua sexualidade, do teu sexo, non? E é a partir de que as grandes empresas, as Big Tech, no, Bill Gates, Zuckerberg, etc., fanse con ese espazo e empezan a comercializalo, que empeza a mudar. Unha, porque trasladan un pouco a súa ética de cultura bro, poderíamos decir, non? Bastante misóxina, onde un pezón ou unha mancha menstrual completa rapidamente o algoritmo a detecta e a censura, pero despois é hiperpermisiva coas ameazas de vou descuartizarte, violarte, etc., non?
E por outro lado, outra cosa que di o Remedio Zafra, que a mí parece moi interesante, é que os homes participan nas redes co seu relato, co seu discurso, no, coa súa presentación, construindo ideas, debatindo, etc. En cambio, as mulleres soemos participar coa nosa representación, coa nosa figura, coa nosa imaxe. No? De aí que en Instagram pois, sea o espazo máis ocupado por as rapazas, non? E en cambio, pois, a mellor os chat de Twitch ou cosas así ocupe máis os homes. Eles construindo relatos, reificándonos, non? E todo eso fai que eu creo que haxa como unha subhumanización das mulleres, que se observa por unha banda na agresividade que reciben solo polo feito de ser mulleres estar nas redes e moi sexista, non? Por outra banda, aquelas que destacan por a súa profesión ou por a súa presenza no espazo público, que reciben unha agresividade maior que un home homólogo, non, a ela. Aí hai un estudo que publicaban hai pouco de cando tanto Adriana Lastra como Macarena Olona deixaron a política, non, que mensaxes recibiron e eran moi misóxinos. E por último estaría a Manosfera, que é a misoxinia organizada, que campa tamén as súas anchas e ten todos os permisos para circular e que o que está construindo, eu digo, construindo e conseguindo ser un aparato ideolóxico do patriarcado que está sendo moi efectivo nas novas xeracións, nos adolescentes, non? E ese relato da manosfera é un relato misóxino que se victimiza o home e que culpa de todo as mulleres e que en algúns casos, como di hai pouco Laura Betts, que é unha escritora inglesa, pois pode chegar a convertirse en un problema de terrorismo doméstico en países, bueno, Estados Unidos ou aquí non chegamos a tanto, pero bueno, aquí temos un foro como é Foro Coches que realmente ten unha eficacia de movilización moi grande que quen nos dera as feministas, non, nas redes. Ese dato que comentaba Priscila de comezar os 8 anos consumindo pornografía, isto como se cambia o tema da educación? Isto ten arranxo ou non? Pois claro, as que as redes sociais ou o mundo digital é como un caramelo, claro, non hai un control tampouco en que ve un menor, non? Moitas ocasións. Bueno, pero non hai porque non se propón que vas. É dicir, eso en principio é da parte das familias, de que un neno de 7 ou 8 anos non pode estar mirando todo o que lle pete nas redes, nin en ningún sitio, nin de 10. E primeiro, pues, hai que educar moito. Hai que educar moito, porque a educación non só nas aulas, senón tamén nas pero casas. Pero falla nas casas desde o principio, desde que nacen, nas casas. Non podemos deixar na man da xente que educa nas universidades, nin nos colexos, nin nos institutos, toda a responsabilidade de o que está pasando. Entón, primeiro temos que educar nas casas. E logo, tamén é importantísimo que efectivamente nos colexos e nos institutos se lle fale de que hai outro, de que hai outras cousas, de que hai outro mundo, porque ti, a ver, Priscila está traballando en eso, nos da rede tamén estamos traballando en eso, con xente tamén nova, e eu, cando vou así a algún sitio, de algo máis de acompañante, non vou así a dar charlas sí, como iba antes a todas partes, non? Pero vexo que non se está facendo nada, non se traballa desde unha perspectiva de xénero, non se fala de relacións efectivos sexuais, non se fala de... E nós temos mozas que están facendo prácticas con nós e chegan pez total, é total. No tema de feminismo, no tema da igualdade, no tema de nada, e te quedas e dices, bueno, como isto non vai empeorar? Si, botaron man das redes sociales, rapaces e rapazas que non tiñan idade para iso, nin a formación suficiente para poder entender o que estaba ben ou o que estaba mal, non? Está ponendo así un pouco a la americana a cosa, pero temos que educar en igualdade, e non hai outra. E imos moi por detrás do patriarcado, que está traballando nas redes sociales todos os días, precisamente para vencer e facer que se retroceda nos comportamentos de igualdade. Sara, a ti tamén, que estás aí no ámbito educativo, como ves este tema? Pois o que está pasando é que, ademais de que hai un aumento de denuncias de violacións, do 38% no 2022, nada menos. Non se sabe se... Bueno, hai teorías de que se está visibilizando, pero non... Porque hai moita cifra de non denuncia nese tipo de delitos. Pero, bueno, hai un dato moi, moi preocupante, que hai un aumento das agresións grupais
un 30% das víctimas son menores e un 27% dos agresores son menores nas agresións grupais. Entón, isto debería xerar unha alarma moi grande e unha intervención xa. Unha das claves, obviamente, contrarrestar, porque é evidente que ten que ver co consumo de pornografía. Bueno, creo que é evidente, o sea. Dende a educación, ten que haber un programa de educación sexual transversal, dende primaria incluso, porque estamos falando de 8 anos, hai que empezar máis, sabéis? Tanto de prevención do abuso hacia menores, como de educación afectivo-sexual para evitar que se normalicen conductas de violencia hacia as mulleres. Non me parece indispensable. Non pode ser que siga habendo unha charliña de unha hora en terceiro da ESO. Sí. Que é o que hai hoxendía, non? Bueno, quería abundar en máis temas. No tema da igualdade de xero, hai un estudo a nivel europeo que pon a España nun sexto lugar, nun informe publicado no mes de outubro, e que di que a situación de España mellora, pero que queda moito camino por recoller, din sobre todo no ámbito laboral e no ámbito dos coidados. E teño aquí unha serie de titulares tamén, por exemplo, as mulleres cobran en Vigo un 16% menos que os homes, uns 5.000 euros, ou que o 42% das mulleres asalariadas en Galicia non chega ao salario mínimo interprofesional. Isto foi en 2021, agora como subiu o salario pode que cambiara esta cifra. E este último, que tamén me chamou a atención, as mulleres dedican a tareas do fogar 780 horas máis o ano que os homes. A ver, Priscila, de todas estas fendas que existen, para ti cal sería máis grave, podemos dicir? Non creo que teníamos que escoller, porque ao final todas as cousas que estamos falando en realidade se retroalimentan unhas a outras. A parte negativa é que se están retroalimentando as unhas a outras, e que o machismo que hai na realidade afecta as redes e, como decía Águeda, se magnifica, porque aí está todo o anonimato, etc. E ao revés, todo o que pasa nas redes tamén contaxia ao que pasa no día a día. Pero tamén está a boa noticia, que se actuamos sobre o día a día, se actuamos sobre a educación, se actuamos na familia, se actuamos nos medios de comunicación, iso tamén pode ter un reflexo nas redes sociais, e todo o cambio que fagamos nas redes sociais pode ter un reflexo tamén na mellora da igualdade. Entón, non creo que teníamos que escoller. Por qué? Porque se repartimos mellores coidados, poderemos facer que as mulleres, por exemplo, accedan a traballos non sempre a tempo parcial, que é o que teñen que facer moitas veces as mulleres, collen traballos a tempo parcial porque o xeito de, por exemplo, de ter unha de maternidade, pero non solamente dunha maternidade, porque sempre dicimos, bueno, a maternidade se escolle ou non. Pero o que estamos falando tamén é, por exemplo, se tes persoas maiores ao teu cargo, os teus pais, se tes que cuidar os teus pais, bueno, pois quen é quen deixa de traballar? Pois quen é quen colle o traballo a tempo parcial? O sea, que unhas cousas retroalimentan as outras. Entón, por iso é moi importante que fagamos cambios a nivel sociais de calado. E para iso non vale que cambiemos a educación, nin vale que cambiemos as familias, nin vale que cambiemos os medios de comunicación, nin vale que fagamos cambios legislativos. Temos que hacer todos os cambios a vez. E temos que remar todas, en todos os ámbitos, a favor. Entón, me preocupan todos os ámbitos, porque en realidade solamente son síntomas dunha enfermidade, que a verdadeira enfermidade é o machismo, o sexismo e todo o que estivemos falando hoxe no debate. Águeda? Bueno, eu penso que a esta fenda de cuidados que se chama así, ou déficit de cuidados masculinos, non podría chamarse de outro xeito, é un pouco produto do conflito capital-vida, é dicir, o capitalismo, si pode pois de algún modo desenvolverse porque hai unhas cuidadoras, mantenedoras, reproductoras gratuitas nos fogares que mayoritariamente son mulleres, non? E que, por exemplo, hai sociólogas como Beatriz Ranea que agora empeza a propoñer, non, vincular un pouco as violencias machistas coas fendas de cuidado, é dicir, que hai ao final unha relación, porque finalmente é un acto todos os traballos de mantemento que son, bueno, fundamentais para a supervivencia da humanidade, non? Aparte de que están infravalorados, están gratuitos tamén, si se fan é por certa empatía, non? Co grupo de convivencia co que estás. E entonces a empatía creo que é a clave dentro do déficit tamén da educación afectivo-sexual dos homes, non? Esta chamada pedagogía da crueldade da que fala Rita Laura Segato poderíase tamén estender
a outras ordens, es decir, esa falta de empatía tamén nace nos propios fogares cando tú non empatizas coa tua nai que é a que se levanta para facer a cena, para todo eso, non? Entonces, penso que todo está ao final relacionado. No caso da universidade, sí que fixéramos en o 2020 un estudo sobre a pandemia, bueno, sobre o impacto un pouco da pandemia en académicos e académicas, na producción científica de ambos, e observouse que, claro, eles produciran, dispararan a os papers publicados, etcétera, etcétera, e elas non, todo o contrario, baixaron, non? En un momento ideal en que estamos todos confinados nas casas, debería haber un reparto equitativo, e non foi así, foi un reparto asimétrico. Pasou na Universidade de Vigo, pasou na Universidade Complutense, na de Coimbra, nas de Italia, en xeral, en moitos ámbitos académicos de Europa. E aí eso chamaba a atención, porque tanto ese mal reparto nas fogares, pois ao final repercute na brecha salarial, na fenda salarial, repercute tamén na situación das mulleres de desventaxia, porque van cunha mochila, non, a traballar grandísima, nas enfermedades, porque as mulleres, moitas enfermedades están derivadas un pouco desa sobrecarga de traballo, tanto no ámbito privado como no ámbito laboral, porque tamén facemos traballo doméstico académico, non, no caso das universidades. E entonces esa, como todo está relacionado un pouco o que decía Priscilia, é dicir, o cambio teria que ser como se dixéramos sistémico, non poñer a vida no centro, porque, por exemplo, en países como España ou Galicia temos unha natalidade baixísima porque é un síntoma de que é insoportable manter esa conciliación. Os estados, teria que ser unha cuestión de estado crear sistemas, institucións, nas institucións, nos espazos de traballo e o propio estado que favorecera a conciliación, a corresponsabilidade, pero xa como un problema de Estado. E despois quería comentar unha pequena cuestión respecto ao tema que tratáramos antes. Sí. En Francia, que é un país que aplica leis abolicionistas contra a prostitución dende o ano 2015, agora están valorando tamén facer unha especie de regulación do acceso á pornografía. É dicir, é posible intervir se hai vontade política, non? E mudar un pouco estas tendencias. E por outra banda, tamén gustaríame facer un chamado, non, de emerxencia un pouco ao que está pasando con OnlyFans. Cada vez hai máis rapazas que entran en OnlyFans, que lles venden, que poden sacarse unhas pelas, entre comillas, comercializando o seu corpo, e que ao final chegan a acabar nunha espiral terrible, porque non hai dereito de olvido por unha banda no internet, e por outra, non sei, a considerarse como mercancías, ¿no? Puntuadas como se fose o servicio de telefonía que te acaba de atender, es decir, estuvo satisfecho con esto ou outro, etc. E creo que cada vez se está extendendo máis e que dentro de pouco va a haber como unha, non sei, como unha cultura da prostitución extendida máis alá dos espacios prostitucionais tradicionais. E penso que eso tamén é moi negativo para as mulleres, para nós como mulleres, esta cosificación. Bueno, nada máis, que ocupei moito tempo, perdón. Sí, sí. Es que a verdade es que escutamos, digo, ao final, o tema de internet parece que empeorou todavía máis esta situación. Non sei, Rosa, como vestí. O sea, tuvieron acceso a cousas que antes non tiñan e formación, o sea, que tiñan que recibir unha formación en igualdade e en todo isto, pois, o que pasou foi que empeorou todo, porque realmente o que nos contan dos institutos e dos sitios estos, que empeorou moito a relación entre rapaces e rapaces. O sea, os rapaces están como máis empoderados, máis considerando inferiores a rapazas desas idades e tratando de... Entón, claro, aí o que falábamos antes, que a formación real entre iguales foi moi por detrás do que están facendo nas redes sociales. E eu penso que aquí a xuventude que está manexando estes temas e vendo o que está pasando, pois eu creo que había que facer propostas e presionar ao poder político e facer propostas para evitar isto, porque levan unha carreira e últimamente do ensino que levo falado e que están con adolescentes, están mesmo os profesores e profesoras están dicindo que pasa aquí, feminazis, yo a ti te non sei que, outro que non sei cuánto. O sea, que hai un ambiente moi moi malo ahora mesmo. Hai un ambiente moi malo. E iso, claro, porque eles están aí.
E despois o que falábamos antes dos abusos sexuales e violacións e tal, mira, en este país ainda non se retirou a presunción da mentira das mulleres que chegan aos xulgados. Se está aplicando tanto en abusos sexuais como en calquera tipo de agresión, e as mulleres é un paso dificilísimo, porque aí se sinten sempre como que son as delincuentes, porque sempre é a presunción da mentira. O sea, tú estás mentindo que te violaron, tú estás mentindo que non consentiste, tú estás mentindo que non sei que. E iso levamos moitos anos denunciando que hai que retirar esa presunción da mentira ás mulleres, porque se está aplicando. Sara? Eu queria, bueno, que como pasamos un pouco dun... Sí, sí, pasamos aquí moitos temas, non pasa nada. Entón, podes facer recopilación, se queres. Quería facer referencia a unha cousa da que falou Águeda antes das redes sociais, que falou de Twitch, por exemplo, non? As redes sociais, bueno, reproducen en parte o que pasa na sociedade, non? É verdad que cada vez hai máis hipersexualización, se está motivando incluso a menores de idade a crear contenidos sexuais, e as mulleres as valoran polo seu corpo e os homens polos seus coñecementos. Por exemplo, non hai máis que abrir o Twitch, que falou do Twitch, non? O Twitch é de moitas cousas, pero principalmente de vídeo, xente fala de videoxogos. Sí. Hai máis cousas, pero moito de videoxogos. Non hai máis que pasar pola pantalla principal e hai homes que non teñen ningunha hipersexualización. Sí. E as mulleres as que lle fan caso nesas plataformas están totalmente hipersexualizadas. Ou seja, o que se lle está ensinando as mulleres é que a única maneira de que te valoricen é polo teu corpo, non polo que ti teñas dentro da cabeza, non? E esa mensaxe está moi, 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 moi forte nas redes sociales. Se sumas a pornografía con esa mensaxe, e ademais dos filtros que serán alteracións na percepción corporal, é que a presión para as mulleres é terrible. E OnlyFans, conseguir diñeiro, o mismo que decían da prostitución, diñeiro fácil, supostamente. Fácil, non sei para quen. Pero bueno, tamén é máis fácil que caigan neso porque non, bueno, sabemos que é un primeiro paso, non? Pero non teñen un contacto nun primeiro momento directo con os puteros, basicamente. Sí. Ainda que, bueno, moitas das que crean este tipo de contido, despois xes ofrecen webcams, e despois xes ofrecen... Sí, bueno, todo va máis, non? Ata chegar a prostitución. Estamos en a recta final, falabades de que hai que tomar decisións, non? Isto da lei de paridad, que vos parece? Que se anunciou? Un pouco que en grandes empresas e órganos de goberno públicos, no Consejo de Ministros, pois pues, xa esa paridade, que xa algo real. Isto, credes que... ¿Sirve para algo un pouco papel mollado? A ver a que dá. Bueno, eu penso que sirve. A mellor necesario, pero non suficiente. Pero moi, é dicir, a política española empezou a mudar e a ter unha presenza fundamental ou significativa de mulleres a raíz das listas cremallera. Entón, por tanto, ese tipo de cuotas nun contexto patriarcal histórico estruturalmente donde as mulleres estuveron excluídas dos espazos públicos, é moi necesario unha acción positiva que se recolle a Lei de Igualdade do 2007, pero é certo que nunca se diseñaron os mecanismos para sancionar a aqueles que incumplían, non, eso. Ahora mesmo, onde sí tuvo máis percorrido foi na política, eu creo que foi positivo para todas e todos. Non significa que por ser muller se seas feminista, pero sí é certo que a túa experiencia vital específica é moi propia e seguramente non igual que a dun home, e iso faite como que tes máis posibilidades de ser receptiva a certas cuestións, non? Pero quizás, claro, o ideal sería que ademais desa paridade, que me parece moi interesante que pusieran eso de mínimo 40%, porque é certo que ás veces, por exemplo, a nivel das universidades en Horizonte Europa piden paridade para os equipos de investigación, pero ás veces van 100% mulleres, porque hai ámbitos en que hai moita máis investigadoras mulleres, e eso penalizan, ¿no? Eu penso que eso debería de valorarse, porque as que están aí chegaron eso con toda a mochila cargada, facendo o triple de esforzo que os seus compañeiros, si consiguen facer equipos pois, de 100% mulleres ou 80% mulleres, eu penso que o mínimo ten que ser un 40%. E aínda que se fala un pouco de eso, de que estás falando de élites, eso todo va permeando, ¿no?, a sociedade. E, por exemplo, nos premios é
clarísimo, hai pouco a Real Academia da Ciencia de Galicia volveu a premiar só a académicos e pensamos que é unha anomalía, non é culpa de nadie individualmente, é unha anomalía que nos amosa que aínda temos que percorrer e que estas accións positivas que xa se contemplaban na lei de 2007 que se desenvolvan, pois a mí pareceme sempre moi positivo. Rosa? A ver, te tengo que suspirar. Non sei, é que eu sempre, a ver, paridade sí, pero en poder, porque de que nos vale o mellor ter seis ministros e seis ministras, cando resulta que o que leva aí a batuta, pois sempre un home. Entonces, a ver, eu realmente non teño nada claro eso, porque queremos mulleres no poder, pero queremos mulleres no poder que traballen desde unha perspectiva de xénero, que traballen pola igualdade e que defendan o que hai que defender, que é a igualdade, que é a igualdade no poder tamén. Sí. Pero, si realmente temos por ter, e iso hai 40 anos eu que estuve neste debate, sí. Cando empezou a falarse da paridade e tal, si temos mulleres no poder que están contra as mulleres, contra o feminismo, contra as leis que avanzan, contra todo isto, pois eu prefiero que non estean, realmente. Es que, vamos a ver, temos un montón de exemplos ahora en España e os temos a todos os niveis. Temos a nivel de partidos políticos que teñen forza de poder no Estado e temos a outros niveis tamén. E a min eso non me vale. As mulleres teñen que ter poder, pero poder para decidir, poder para traballar e non estar aí. Ala, pois xa temos 10 por aquí, 10 por ali e non sei cuánto por el outro lado. Non, non. Sí. Hai mulleres que, desde logo, ademais, parece que se fixe un estudio onde as empresas que teñen mulleres con cargos importantes melloraron todo, melloraron a producción, reduciron o horario de traballo, fixeron... E, sin embargo, se fala pouco deso, se fala pouco. E eu, a nivel político, pois, que queres que te diga? A veces prefiero nin opinar. Bueno, quedanos un minuto, así que Sara Pristila, si o que querades decir. Eu solamente moi breve. As mulleres somos o 50% da poboación, somos a metade da humanidade e, polo tanto, teríamos que estar na metade de todos os espazos. Con poder, tan con simple poder. Como eso, efectivamente. E, evidentemente, pues, tamén haberá mulleres mediocres ou mulleres que a mí non me gusten. Pero tamén que tamén hai mediocres, si se están. Verdade. Nunca se di. Entón, nós tamén temos dereito á mediocridade, temos dereito... A min hai algo... Me preocupa un pouco estes discursos de... Como se meter mulleres simplemente solucionase, que efectivamente son unha realidade, moitas veces ocorre, o que dicía, eses estudos existen, o que comentaba Rosa, pero non debería ser obriga. Quero dicir, eu teño o mesmo dereito que os meus compañeiros a ser mala no que eu faga. E a mí me parece que iso ás veces é unha losa para nós, porque estamos, pero a costa de amosar que somos excepcionais. E eu estou un pouco cansa de que nos teníamos que cargar con esa mochila de ser excepcionais para estar. Deberíamos ser pues igual que a eles, pues igual que hai homes na política que eu creo que non aportan moito ou que aportan mellor que non aportaran, pois do mesmo xeito penso que as mulleres merecemos estar nesse espazo. Pero bueno, pasamos a ilusión das mulleres, como estás dicindo. Tampouco, o que como di Rosa, eu tampouco vou estar aí loitando a tope para que estean, pero bueno, que si están me parecería normalidade democrática. Bueno. Y brevemente, creo que yo escuché o escoitei a Viviana Aído dicir unha vez que cando unha muller entra, que creo que era Bachelet, cando unha muller entra en política, cambia a política, pero cando moitas mulleres entran na política, cambia a política. Entón, me parece importante que cando nos sumamos a calquera espazo, en igualdade, porque, volveu a repetir, somos 50% da poboación, sí que transformamos e facemos cambios. Entón, creo que somos un avance para toda a humanidade, non solamente para as mulleres. 30 segundos, Sara, non me queda máis? Creo que é moi importante que as mulleres ocupen espazos, sobre todo espazos de poder, porque é a base do cambio social, e obviamente ese dereito da mediocridade que di Priscila, e tamén é que hai mulleres ampliamente formadas, actualmente hai máis mulleres con formación universitaria que homes, entón é evidente que ten que variar esa distribución do poder, é clave crear referentes.
Porque se non hai referentes, as nenas non aspiran tampouco a eso, non? Sí, sí. A verdade é que este debate podría ser máis amplio, pero é que nos quedamos en tempo. Recordar que as 8 da tarde, non, é a manifestación central que sae da Praza de España en Vigo para conmemorar este 8 de marzo. Agradecer a Águeda, que esperemos que a próxima vez este aquí con nos presencialmente. Priscila, Rosa, Sara, que estiven aquí con nos. Un placer as 4. Grazas. Non falamos nada. Gracias a vos. Que hai estes días todos, porque... Nos quedamos en tempo, sin todos. Non, bueno, a semana que ven, máis Vigo a debate. Grazas a todos. Gracias.